Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas noites, novo venres, nova xornada de repaso informativo á actualidade municipal destes últimos 7 días e, por suposto, un dos temas estrela foi a celebración da edición número 35 da Feira de Fungos e Cogomelos. Unha cita que durante o sábado e tamén durante o domingo lograba congregar a moitísimos veciños e visitantes, neste caso, polas rúas máis céntricas do pobo, porque a programación, neste caso, así o merecía. A Feira de Fungos e Cogomelos das Pontes volvía a colocar no mapa a nosa vila durante a pasada fin de semana e que con 35 edicións xa ás súas costas, a convocatoria micolóxica pontesa por excelencia é todo un referente e un reclamo para visitantes chegados das 4 provincias galegas nestas datas. As concellerías de Hostalería, Turismo e Cultura volvían dar o mellor de sí para deseñar unha programación do máis variopinta, á altura destas máis de 3 décadas de historia e que non defraudou. Proba disto foi o continuo rebulir de xente que tanto o sábado como o domingo se daba cita nas rúas do centro urbano ou que se animou a desfrutar da multitud de actividades ideadas para estes 2 días. Un éxito rotundo, tal e como recoñecían todos os micros a concellera Elena López, e que non se quixo esquecer tamén dun piar fundamental deste triunfo, a Asociación Micolóxica Poupariña. Hoxe domingo, a verdad que moita animación na feira, a xente non madrugou moito, porque onte o ser día 1 supoño que houve moita festa, pero, bueno, ao final o tempo acompaña moi ben. Ahora na entrega de premios, pois, bueno, aquí moito público, e, bueno, nada, agradecer moitísimo o traballo da Asociación Poupariña, que este ano, pois, a verdad que fixeron un gran traballo co concurso de cestas, deronlle unha volta ás bases que había dende hai moitos anos, incluíron a categoría promesa, que triunfou, así que, bueno, agradecer a toda a xente, as familias que se achegaron ata a carpa da Praza de América e participan. Hai novas xeracións que se están incorporando ao mundo da micoloxía e, bueno, é un traballo que todos os anos se vai demostrando que vai tendo os seus frutos, así que, bueno, moi satisfeitos. Agradecer a eses cativos, aos nenos e as nenas que participaron este ano por primeira vez, esperemos velos noutras edicións, e sobre todo tamén xa os veteranos, xente que veu dende outras provincias, incluso, pois, bueno, pois que se achegaren ás Pontes, porque a verdad que son eles os que fan que este concurso esta mañá do domingo da Feira de Fungos pois sexa tan especial. Onte, o sábado, pois tamén hai satisfacción entre os postos de artesanía de alimentación e tamén no MOVA, que houve movimiento en ventas, así que, bueno, tamén satisfeitos nese sentido, unha feira que funciona sempre moi ben, e se acompaña o tempo, pois moito mellor, lóxicamente. Para as Pontes significa, pois, un revulsivo económico, estamos convencidos e queremos ano a ano pois ir mellorando, ir especializándonos máis todos os sectores, tanto dende a administración como as asociacións que colaboran, e, por suposto, pois o sector servizos das Pontes, que acompaña tamén coa hostelería, a que este fin de semana, non só no fin de semana, sino que a intención é que durante todos os meses de final do verán ata outono, pois que haxa aquí moito movimento en torno aos fungos e cogumelos. Malia que o gran día da feira foi o domingo, xa o sábado tiñamos as primeiras actividades que se inauguraron cunha saída micolóxica do máis seguida con participantes chegados de diferentes concellos da comarca. Da man dos expertos da Asociación Micolóxica Coruñesa Raquel Poncini e Pablo Cuadrado, expertos e tamén neófitos na materia, desfrutaron da riqueza natural da reserva do Monte Forgoselo o tempo que aglutiraron novos coñecementos, técnicas, directrices e trucos para diferenciar os especímenes que podemos atopar nos nosos montes. E na mentras uns desfrutaban da natureza máis pura, houbo quen se chegou á rúa Ramón Cabanillas, onde quedaron instalados os postos de artesanía en coiro madeira, como o do Espazo Comeluz, ata as navallas de Taramundi, os bolsos de refugallo de Con lo que tengo, ou stands con produtos de outono, como o de cuarto e metade, pan con chocolate e embutidos na vía de Suarna, onde non podían tampouco faltar uns clásicos, os amigos da madeira, demostrando en directo co seu torno e o seu cincel como se lle pode dar outra vida a un toro de madeira de buxo. Pero se hai unha aposta de éxito seguro en cada feira de cogomelos, esa é a boa gastronomía. E nesta fin de semana non foi unha excepción. Así, o sábado tocaba ampliar coñecementos culinarios da man de 2 expertos, Antoni Coarí e María García, gañadores do certame de receitas Terra de Cogomelos de 2024 e que impartiron na Praza de América 2 obradoiros para pequenos e adultos. Y en una sartén aparte cortamos en cuadraditos, que el corte en cocina se llama mille pois. Es francés, ¿vale? Porque ya sabéis que la cocina viene de Francia, entonces el corte que utilizaríamos no es el más fino, sino el intermedio, ¿vale? Y cortamos toda la verdura, el apio, la zanahoria, el puerro,
bueno, la chiribía, el nabo, y lo rehogamos todo bien rehogado. Y una vez que ya está rehogado, y ya tenemos tostados lo que son los huesos del pollo, incluso si queréis podéis ponerle muslo de pollo, y o sea, os lo admite sin ningún problema. Lo incorporamos en la cocción. Uno de mis profesores siempre nos decía, cuando hacíamos fondos y bueno, practicábamos las bases de la cocina, siempre nos decía que un fondo va a salir un buen fondo si nosotros lo hacemos con buen producto. Lamentas os que non estiveron pola labor de poñer o mantelo, de seguro que non deixaron pasar a oportunidade de visitar algún dos 13 locais de restauración da Ruta Terra de Cogomelos e que serviron nestes 2 días petiscos e racións protagonizados polos sabores dos nosos montes. Aínda que se de gastronomía toca falar, o triunfo con maiúsculas foi o rubricado pola degustación micolóxica do domingo e da que por segundo ano consecutivo se fixo cargo o Gastrolá Parousa de Pontevedra. O chef Miguel Mosteiro volvía a poñerse á fronte da confección e preparación dun menú do que se serviron 500 racións e que non chegaron a nada, xa que a media malla os tiques xa voaran das mans da organización. A proposta que se comezou a servir preto das 2 da tarde en Santa María foi quen de conquistar os padais máis exquisitos e arrincaba con as croquetas de cogomelos e marisco, seguidas de canelóns recheos de xitaque tenreira e un potente arroz meloso con verduras e cogomelos de tempada. Como punto 12, unha tradición, requeixo da feira e mel de goente. Sabores que puxeron o punto final perfecto para unha fin de semana de luxo, de diversión, de aprendizaxe, de boa gastronomía e, por suposto, dos grandes sabores dos nosos montes e do noso outono. E un dos nomes propios desta edición número 35 da Feira de Fungos e Cogomelos foi o de Ricardo Gabeiro, gañador do certame de cestas deste ano, en o que tomaron parte unha decea de propostas, onde sobre todo tivemos moitas cestas presentadas da man de pequenos e pequenas futuros micólogos e micólogas. Tamén se fixo entrega do certame dos premios do mundo da micoloxía e da primeira edición do concurso fotográfico As Pontes Terra de Cogomelos. Un dos grandes atractivos da 35ª Feira de Fungos e Cogomelos volvía a ser o certame de cestas. Tras a escasa participación do pasado ano, neste 2025, a convocatoria rexurdía da man de case unha decea de propostas do máis variopintas, en as que o principal non foi a contía dos premios ou os gañadores e gañadoras, senón a alta participación na categoría de promesa xuvenil que garante que as novas xeracións tamén teñen un apego especial ao mundo da micoloxía. Este ano optábase precisamente por dar unha volta ás bases do certame e apostar por achegar o concurso a un público máis novo, ademais de reeditar tamén a categoría xuvenil. A acollida foi moi positiva, aínda que o mellor recoñecemento foi para Navia Rodríguez, seguida das cestas de Noela Mariño, Chloe Cazón e Mateo Fernández. Na categoría principal, un vello coñecido, Ricardo Gabeira, facíase cos 350 euros do primeiro premio, grazas a unha mostra con máis dun cento de especímenes do máis variopintos. En segunda posición quedaba outro clásico do certame, Tomás Rodríguez, cun cesto con case medio cento de especímenes recollidos por toda Galicia. O primeiro, a cesta número 8, Ricardo Gabeiras. Premiada a calidade e a cantidade de cesta espectacular de Ricardo. Respectives moi complicados que conseguiu venir. Uxía Dorado e Fátima Filgueira pecharon o reparto de premios no cuarto e quinto lugar da clasificación, mentres que o premio especial deste ano foi para unha debutante, a vilalbesa Inés López, que coa súa maleta teigada con máis dunha trintena de variedades micolóxicas foi quen de conquistar un xurado formado polos integrantes da Asociación Poupariña, Miño Guerreiro e Laura Rey, e a experta da Asociación Amabul, Raquel Poncini. Pero aquí non quedaron os premios, porque tamén se procedía un ano máis a recoñecer o gran traballo dos escolares das Pontes no certame plástico O Mundo da Micoloxía. Polo escenario habilitado na Praza da América pasaron os estudantes de quinto e sexto de Infantil de Santa María, que recolleron o primeiro premio deste ano tras deseñar o cartel anunciador da Feira de 2025. Quedanos un premio, imos coñecer cal vai ser o cartel do ano que ven. Porque de momento temos a mención especial para o cartel da Feira 2025, un galardón que é o premio canxeable en material educativo por valor estimado de 250 euros e que corresponde a dos cursos, quinto e sexto de Educación Infantil, Colexio Santa María. Mellor traballo, por tanto,
tanto desde el mundo da micología. Tamén se fixo entrega dos 3 premios en categoría de educación primaria e que recaeron nos traballos dos nenos e nenas de Aspanaes, nos rapaces de cuarto de primaria de Santa María e na proposta do alumnado de primeiro A do Colexio da Magdalena. Mentres que en infantil a representación foi prácticamente total por parte do Colexio da Magdalena con premios ás aulas de sexto A e sexto B de infantil e tamén os alumnos de quinto A de educación infantil. E postos a seguir entregando premios, tamén se estreaba o certame fotográfico As Pontes Terra de Cogomelos, unha convocatoria da que xa se daban a coñecer o nome dos gañadores hai uns días, pero nos que aínda non tiveramos entrega oficial. Ángel Montes, Carlos Briones e Tomás Rodríguez fixéronse cos 3 primeiros lugares neste novidoso concurso que se estreou con medio cento de participantes. Como agasallo, cada un leu un fermoso cogomelo elaborado en madeira polos integrantes do colectivo Amigos da Madeira e diverso material micolóxico e fotográfico. Ni máis ni menos unha vecina que fotografiou de tal xeito que se leva o premio gañador deste concurso de fotografía de micoloxía. Ángel Montes. Parabéns por la cantidad que se va con ese segundo premio. As fotografías se foron presentadas a concurso que participou xente, como decíamos, de todo o país. Como a fin de festa, houbo quen se pasou pola Casa do Peso para desfrutar da exposición do mundo da micoloxía, quen paseou entre os paneis da Praza da América coas mellores instantáneas de Terra de Cogomelos, ou quen solventou dúbidas micolóxicas con expertos e afeccionados ao redor das cestas do certame de Feira de Cogomelos ou da impresionante mostra de especímenes que instalaron os integrantes de Poupariña na propia carpa da Feira Pontesa. Por suposto, a música foi un dos principais atractivos desta fin de semana. Regresaban os cantos de taberna, neste caso, os cantos de Cogomelos, unha iniciativa organizada da Concellería de Cultura e dende tamén o grupo local No Cómbaro e que levou a música tradicional por unha vintena de locais hostaleiros das Pontes. A marxe dos cogomelos, da boa comida, da artesanía e dos concursos, a música tamén foi un dos grandes atractivos da Feira de Fungos e Cogomelos de 2025. Unha música, sobre todo tradicional, que xa pedía paso na noite do Venres 31, da man dos cantos aos cogomelos, unha proposta ideada no Departamento de Cultura e o grupo No Cómbaro que logrou levar o son de gaitas e pandeiritas por unha dúcia de locais de hostalería do centro urbano e tamén de outros barrios da vila. Coa fin das horas de luz, formacións da altura de Retranca, Ledicia, as pandereteiras da Escola Municipal, os propios integrantes de No Cómbaro ou Tocata Show protagonizaron diferentes miniconcertos en varios locais hostaleiros. Tanto no Venus como no Colador, no Florida, na Taberna de Pancho ou no Carboeiro foi posible desfrutar ata a madrugada de mazurcas, xotas e maneos que ata foi posible acompañar coas palmas ou botando un baile. Esa noite do Venres se pechaba con música, o sábado e domingo tamén tiñamos nova cita coa tradición musical galega cos pasarrúas dos Trevillas ou dos Feroces da Galgueira.
A eles sumaronse xa o domingo uns ritmos máis tropicais, cunha particular sesión vermú que amenizaron na rúa Ramón Cabanillas los jinetes del trópico, cun repertorio ateigado de clásicos do xénero caribeño e que animou a visitantes e veciños que se atopaban neste caso desfrutando da festa. Hoy te despiertas en un mundo irreal, donde no hay una razón para luchar. El poder de tu mente es el que lleva la razón y con todas tus fuerzas. Familia, cantamos esta canción muy fácil. Dice lo, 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 sí, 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 ¿cómo? A ver, muy fuerte. Dice lo, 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 lo. Última voz, fuerte. Ok, por ahí sí. Ya no hay caso porque todo está en tu cabeza. Existen razones por las que reinventarse. El sol y la luna, el monte y la playa nos llevan al mar. Entonces siempre tú tienes razones para... Como colofón, tocaba chegarse ao Auditorio Municipal a Lobi. Ali a Asociación Donaire protagonizaba un recital no que repasou os 25 anos de historia dun colectivo cultural no que a danza e as cancións populares da nosa terra fixeron as delicias dun Lobi entregado a este cuarto de século de historia. E para os xeareiros das compras desas ofertas tan interesantes que nos ofrecen dentro do comercio local, nova edición do Mercado de Oportunidades Vila das Pontes, como sempre, na man da Concellería de Hostalería e Turismo e de Coempo, e con interesantes repartos de agasallos, porque estiveron en xogo 600 euros en premios. Un bo par de deportivas, un xeitoso abrigo que nos manteña protegidos das baixas temperaturas do inverno, un libro que vende a sair ao mercado, artigos cos que engalanar os nosos fogares de cara a Nadal ou un socorrido para augas. Todo isto e moito máis formou parte da extensa oferta de produtos que a pasada fin de semana integrou unha nova edición do Mercado de Oportunidades Vila das Pontes. E que o MOVA volvía a ser outro dos grandes reclamos destes días da man de dúas xornadas nas que moitos foron os curiosos e tamén os compradores que se animaron a mercar nalgún dos 13 establecementos que neste 2025 participaron cun posto na carpa ubicada na Avenida da Coruña. A Concellería de Comercio, xunto coa Asociación Coempo, volvían a apostar por este mercado de oportunidades e onde a roupa e os complementos de Tres Lúas, Ropas, Texas, La Cotonería, Anduriñas, Ratón Pérez ou Cool Moda compartían atractivo co calzado de Pajón e Zocos, a mercadoría de Maige e Xandra, a roupa do Fogar de la Estrella ou as teas e as las de entrecosturas. Poucos foron os que non sacaron a carteira do peto, xa que a maioría deixouse conquistar polos bons prezos dos artigos de cada posto e tamén pola súa alta calidade. Asemade, houbo tempo para botar unha man, xa que tamén se instalaron postos da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro, en a que había a venda tanto a lotería da entidade como produtos promocionais, e un segundo stand no que os estudantes de primeiro de bacharelato do Instituto Moncho Valcarce estiveron a vender doces e bixutería para recadar fondos para a súa excursión de fin de curso. Asemade, os máis afortunados e afortunadas puideron completar as súas adquisicións grazas aos 600 euros en cheques agasallo ocultos nos rascas que se entregaban con cada compra e cos que se quixo premiar a fidelidade dos veciños e visitantes que volvían a apostar polo comercio local. E que o MOVA sempre é boa idea para mercar bons produtos a prezos moi competitivos e ao mesmo tempo para que o comercio de proximidade conte cun revulsivo económico nestas datas e cunha moi boa opción para liquidar mercadoría. Unha proposta na que cliente, comerciante e, por suposto, economía local sempre saen gañando.
Cambiamos radicalmente de asunto porque esta mesma semana visitaba as Pontes o novo subdelegado do Goberno na provincia da Coruña. Julio Abalde compartía un encontro co alcalde Valentín González Formoso e tamén con representantes da Policía Local e da Garda Civil aquí na nosa vila. O subdelegado do Goberno na Coruña estivo esta mesma semana na nosa vila. Primeira vez que Julio Abalde pasa por as Pontes dende a súa toma de posesión o pasado mes de setembro e foi damando un encontro presidido polo alcalde Valentín González Formoso e no que tamén participaron representantes dos corpos da Policía Local e da Garda Civil. A reunión serviu para dar conta de diferentes temas de interese para o municipio e para afianzar a colaboración entre as dúas administracións, aínda que foi a seguridade cidadá o eixo principal da xuntanza. Segundo sostivo Abalde neste encontro, Galicia continúa a ser a terceira comunidade máis segura de España, unha situación que tamén se vive nas Pontes, onde os índices de seguridade son superiores á media estatal segundo os últimos datos. De feito, o subdelegado do Goberno apuntou que as Pontes é todo un exemplo de convivencia e seguridade, superando os índices da media estatal e quixo poñer en valor o traballo conxunto das administracións e dos corpos de seguridade para garantir o benestar da cidadanía. Ao longo do encontro, tamén o alcalde pontés aproveitaba para recordar os temas abordados o pasado ano coa directora xeral da Garda Civil, Mercedes González Fernández, o que González Formoso lle solicitou o incremento de efectivos para o cuartel das Pontes e que ven de sumar 2 novos axentes. A axenda do primeiro dil estivo do máis atarefada estes días. Tamén aproveitaba, neste caso, Valentín González Formoso para visitar os traballos que se están a desenvolver en Penapurreira para dotar este parque industrial dun aparcadoiro disuasorio. O alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, visitou a pasada semana os traballos de construción do novo aparcadoiro disuasorio do Polígono Industrial de Penapurreira. A empresa local Armacón foi a adxudicataria dunhas obras que terán unha duración de 3 meses, damando unha inversión de 152.000 euros procedentes da Consellería de Economía da Xunta de Galicia e coas que se vai crear un espazo no que os traballadores e traballadoras das distintas empresas poderán estacionar, deixando deste xeito espazo libre nas propias parcelas con actividade empresarial para ampliar infraestructuras e tamén espazo de traballo, nun parque industrial en continua expansión, tal e como apuntaba González Formoso. Busca de alguma maneira habilitar prazas de aparcamento tanto para vehículos lixeiros como para vehículos pesados nunha zona de equipamento público que está en desuso e que vai a facilitar que as industrias que están nesta fase de polígono, que cada vez teñen máis traballadores e traballadoras, podan dispoñer de máis superficie para crecer nas súas parcelas e liberar espazo de estacionamento nas propias parcelas. Temos aquí ao lado, por exemplo, a Delicias Coruña, que vai a ampliar agora a fábrica, vai a contratar bastante máis persoal e necesita espazo tamén, e o resto das parcelas desta fase está a pasar o mesmo, e creo que é unha boa inversión que nos financia a Xunta de Galicia, a Consellería de Industria, a quen agradecemos que nos permita mellorar o polígono, non? Coa posta en marcha deste proxecto, o Concello pretende que Penapurreira gañe en funcionalidade e modernidade, cunha zona que vai redundar na mellora da mobilidade interna, na seguridade viaria e tamén na organización do tráfico rodado. E que as obras afectarán unha parcela de case 43.000 metros cadrados na que se vai realizar traballos de limpeza, desbroce e regulación do terreo, así como a súa esplanación e compactación para habilitar unha plataforma pavimentada de 2.700 metros cadrados destinada ao estacionamento de 72 vehículos, dúas das prazas neste caso adaptadas para persoas con mobilidade reducida. O proxecto tamén contempla o condicionamento dun vial de acceso que conectará coa glorieta final do polígono, mellorando a accesibilidade e facilitando o tránsito de vehículos. Ademais, as actuacións comprenden a instalación de redes de servizos básicos, como atuaxes de PVC para o saneamento e a recollida de augas pluviais, así como unha rede de abastecemento que permitirá dotar no futuro o espazo de novos servizos e dun hidrante de contraincendios. A semana executarase unha beirarrúa que conectará o novo acceso coa glorieta principal, baixo a cal se van situar as instalacións de servizos e, por suposto, colocarase a sinalización horizontal e vertical correspondente. E máis cousas, porque despois de que aquí na Casa do Concello se dese luz verde a ese convenio entre Concello das Pontes e Deputación da Coruña para poñer en marcha esa Casa do Maior no antigo edificio da Pardo Bazán, agora foi, neste caso a Administración Provincial, a que daba luz verde a este acordo. Novo paso adiante para que será a primeira casa de acompañamento ás persoas maiores que a Deputación da Coruña vai poñer en marcha na nosa vila e que o Pleno Provincial daba a luz verde a pasada semana ao convenio co Concello Pontés para a cesión dos terreos, a construcción e posta en funcionamento dunhas instalacións pioneiras a nivel non só provincial, senón tamén autonómico e que nun futuro se van replicar nos municipios de Rianxo e de Ordes.
Os votos a favor de PSOE, BNG e Alternativa dos Veciños e a abstención do Partido Popular permitiron respaldar este acordo co que o Goberno provincial tamén vai asumir a construción destes 3 inmobles. Pola súa parte, o Concello de Pontes xa adquiría o pasado decembro o Colexio do Pardo Bazán e tamén asumirá o custo da demolición deste edificio, denantes de ceder esta parcela a Deputación da Coruña, que será encargada de iniciar en 2026 os traballos de construción dun inmoble con capacidade para 59 persoas e que vai xerar 70 empregos directos. Ofrecerlle á cidadanía un modelo distinto de residencia e empezamos por unha vila como as Pontes que levaba tempo pedindo unha residencia pública que quen ten as competencias para facelo, que a Xunta de Galicia, decide non facelo e pola nosa parte damos un paso adiante construindo a que vai a ser a primeira residencia pública dunha Diputación que ten 200 anos de vida, non? Que ten todo tipo de servizos, pero nunca tivo residencias públicas. Pero creemos que é un grao de area que debemos de aportar a unha demanda de máis de 4.000 plazas que hai na provincia da Coruña e que a Xunta sola tampouco dá atendida, non? Por tanto, vamos a facelo nós, vamos a facelo a nosa maneira e hoxe acordábase precisamente un convenio donde formalizamos as obrigas das dúas partes, o Concello vai a demoler o edificio e a Deputación vai se facer cargo da construcción do mesmo e da xestión do mesmo, que ao final falamos de moitos millóns de euros durante os 30 anos de cesión que vai a facer o Concello a Deputación, porque o Concello non regala nin dá o terreo a Deputación, lle cede o uso, pero a propiedade, a titularidade a mantén a Deputación eses 30 anos, non? Pero a Deputación o Concello, por lo tanto o patrimonio do Concello sigue salvaguardado, se axuda a crear emprego, porque falamos de 70 postos de traballo de nova creación nese ámbito e se garantiza unha inversión ao longo da vida da residencia que vai chegar casi aos 30 millóns de euros según as previsións iniciais, non? Valentín González Formoso apuntaba que este proxecto é todo un exemplo de colaboración entre administracións e que permitirá facer realidade un proxecto socialmente moi demandado, no que os beneficiarios e beneficiarias poderán desfrutar da última etapa da súa vida no seu concello natal, cun modelo de atención personalizado de última xeración e que aposta pola integración destes usuarios e usuarias no día a día da sociedade do barrio. Eu creo que unha das claves é isa, non? Se dá unha volta moi grande ao modelo de xestión da residencia, do centro, e o que se busca é que as persoas da vila na que este encardinada este centro de acompañamento a maiores, que de alguma maneira ofrezca actividades que podan ser disfrutables por calquer persoa, por as persoas do centro, pero tamén por as persoas da vila, de unha maneira na que se insista nun contacto entre os veciños e veciñas do barrio e do propio pobo e os usuarios do centro, non? Que de alguma maneira non vayas a un centro a vivir a tu última etapa vital ao marxen do mundo, non? Sino que vivas conectado precisamente a esa vila que atúa, non? Estes fogares CAM estarán abertos á comunidade, integrados no territorio, centrados na persoa, con unidades de residencia que buscan respetar a autonomía, os vínculos sociais e afectivos e a calidade de vida das persoas maiores, e que non serán residencias ao uso, senón centros integrais de acompañamento baseados nun modelo innovador, máis sensible e máis cercano. A Residencia das Pontes vai contar con 59 prazas organizadas en 4 unidades de convivencia, concebidas como pequenos fogares con habitacións amplas e espazos abertos, cociña, salón, baño propio, acceso exterior e incluso decoración personalizada. Asemade, habilitaránse xardíns terapéuticos, espazos de reunión familiar e a posibilidade de convivir con mascotas, buscando un modelo máis próximo ao fogar que a institución tradicional. Seguimos con máis temas, seguimos a falar de benestar social, neste caso da edil Tania Pardo, porque dende o seu departamento veñen de remitir un comunicado á Xunta de Galicia, concretamente á Consellería de Benestar e de Igualdade, para que se poñan en funcionamento todas as prazas posibles no centro de día. A Consellería de Benestar Social solicitou, precisamente da Consellería de Política Social e do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade, unha reunión urxente para abordar a adxudicación de prazas no centro de día e o proceso de tramitación dos expedientes de dependencia. A día de hoxe, das 20 prazas que oferta o Centro Pontés, 7 seguen sen cubrir, vale que cando menos hai xa 4 solicitudes en agarda dunha resolución dende hai tempo. En relación a este asunto, a edil Tania Pardo apuntaba que o centro conta con prazas libres e persoas interesadas en ocupalas, polo que é necesario
necesario ser máis áxil e eficiente a hora de adxudicar estas vacantes. A Concellera sinalou que a falta de celeridade na asignación de recursos dá lugar á maior presión sobre os servizos sociais municipais, o ter que destinar parte da xornada laboral de traballadores e traballadoras a xestionar reclamacións e consultas derivadas destas demoras. Pardo reivindicou a necesidade dunha maior coordinación entre Concello, Consellería e Consorcio cun único obxectivo, unha resposta áxil e eficaz ás necesidades das persoas dependentes do municipio, e tamén demandou a cobertura da totalidade das prazas do centro de día en prol do benestar e calidade de vida das persoas usuarias e das súas familias. En relación a esta lentitude administrativa, a Concellera tamén puxo de manifesto a situación que están vivindo moitas familias da vila polos continuos retrasos administrativos en materia de dependencia e aos que ten que dar resposta ao Concello, cando é a Xunta de Galicia que debe asumir esas competencias. Para Tene Pardo, a ineficacia da administración autonómica perxudica as persoas máis vulnerables e obriga os concellos a asumir con recursos propios e limitados as consecuencias da parálise da Xunta. De aí que Dil lle exixa tamén á Xunta de Galicia nesta carta que reforce os equipos de valoración, aumente o persoal e mellore os prazos de tramitación, garantindo que ningunha persoa dependente quede sen a atención que precisa. Máis actualidade política neste caso aquí pretiño da casa, porque nestes últimos días tivemos dúas sesións plenarias. A primeira de carácter ordinario celebrábase este mesmo mércores e un dos principais asuntos de debate foi o novo contrato de licitación do servizo da Escola Infantil Municipal a Barosa, un contrato de 3 anos, prorrogable por un cuarto, en o que se van investir algo máis de 2 millóns de euros. O Concello das Pontes en sesión plenaria aprobou o pasado mércores un novo contrato que vai rexer a licitación do servizo da Escola Infantil Municipal de Barosa. A proposta respaldada polo Partido Socialista e coa abstención do Partido Popular e BNG supón unha inversión de case 2,5 millóns de euros para os 3 vindeiros cursos cunha posible prórroga para un cuarto ano e implicará non só a contratación de 11 persoas educadoras e 2 persoas máis de apoio, senón tamén o poder ofrecer os servizos de atención á primeira infancia e dos que neste momento se encarga a empresa Bienco. A semana durante a sesión se incluíu de urxencia a aprobación dos traballos para mellorar as envolventes térmicas e os canalóns, ademais das baixantes e o servizo de iluminación no Polideportivo da Madalena, coa fin de optar unhas axudas de 100.000 euros para a súa execución. Neste punto, sí que o Goberno e a oposición votaron no mesmo senso. Como é habitual os rogos e preguntas, pecharon esta intensa convocatoria que se prolongou durante máis de 3 horas. E do pleno ordinario desta semana, o extraordinario de hai uns días, onde tamén se aprobaba unha inversión de algo máis de 400.000 euros procedentes dunha nova achega adicional do Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. O Concello en sesión plenaria extraordinaria aprobaba a pasada semana a liña 4 do Plan de Obras e Servizos adicional da Deputación da Coruña para este exercizo. Serán 451.915 euros que van ter como destino o gasto corrente e que o Executivo local optou por destinar o pago das labores de mantemento nos colexios das Pontes, no Cemiterio Municipal dos Alimpadoiros, na Biblioteca Rivera Rouco, no Parque Público ou tamén no Servizo Municipal de Sumidoiros. A medida contou cos votos a favor do equipo de goberno e a abstención do Partido Popular, mentres que o BNG rexeitou a proposta e que na oposición denunciaron a falla de tempo para estudar esta decisión e tamén o destino destes cartos e que irían mellor noutras necesidades máis urxentes ao seu xuízo. Neste senso, a primeira tenente de alcalde apuntaba que para acollerse a esta liña de axudas era preciso dirixir estes fondos a apartados para os que previamente non se optase ningún tipo de axuda económica, tal e como recollen as bases da convocatoria. Con todo, Ana Pena facía referencia ao propio informe elaborado polo Servizo de Intervención Municipal e recalcaba esta condición necesaria para recibir esta achega. A SEMADE debullaba cada unha das partidas que se van sufragar con este novo paquete económico. A aportación máis importante, duns 141.000 euros, terá como destino as labores de mantemento da Biblioteca Municipal. Outros 125.000 euros servirán para o pago de facturas do Servizo de Sumidoiros. 98.000 euros destinaránse ás labores de mantemento do Parque Municipal e os traballos de mantemento dos colexios da Vila e do Cemiterio suponen un desembolso de 23.000 e 64.000 euros respectivamente. Ademais deste novo paquete económico, procedente do Plan de Obras e Servizos Provincial de 2025, o Concello das Pontes tamén percibiu da man do Programa Provincial 82.576 euros do Plan de Obras e Servizos, aínda pendentes do pasado exercizo, ademais de 1,6 millóns de euros das liñas adicionais 1 e 2 da convocatoria do Postplus de 2025. Esta semana tamén coñecíamos o nome da etapa gañadora dunha nova edición do certame Saborea as Pontes. O Atlántico en dúas miradas, a proposta do Trastoi 3, non tivo rival e facíase co premio nas 3 categorías en xogo neste ano.
O Atlántico en dúas miradas do Trastoi 3 proclamouse flamante gañador da edición de 2025 do certame de tapas Saboreas Pontes, organizado na Concellería de Hostalería e Asociación Coempo. A proposta ideada por Raquel Tojeiro non tivo rival e fíxose cos 3 recoñecementos en xogo desta 15ª convocatoria gastronómica. Así, tanto a xurado profesional como o público coas súas papeletas e os clientes que votaron mediante a nova aplicación para o teléfono móvil tiverono moi claro e apostaron todos a unha por un petisco que mesturaba sabores e texturas co polvo como ingrediente estrella. Para darle las gracias, sobre todo a la gente que rotó, que salió, que fue impresionante la cantidad de gente que hubo, cómo se llenaron los locales y la rotación que hubo, y sobre todo a mi equipo. A proposta do Trastoi 3 non tivo nada fácil para lograr este pleno e que tocou competir con outra dúcia de receitas do máis variopintas, con ingredientes sorprendentes, clásicos e tamén do máis saborosos que fixeron as delicias de público e xurado profesional nun concurso que volvía a rubricar un gran éxito con case 18.200 tapas vendidas ao longo dos 8 días de competición en un retorno económico de algo máis de 80.000 euros. Ademais do Atlántico en dúas miradas do Trastoi 3, a confitada e perigosa da Taberna de Pancho e a Lareira de América do restaurante de La Pícola foron as outras dúas propostas con maior respaldo de xurado profesional e popular, pero incapaces de eclipsar o Trastoi 3 como gran protagonista da entrega de premios celebrada o pasado luns. O evento presidido pola edil de Hostalería Elena López tamén incluíu a entrega de premios para os clientes. Así, Tamara Paz facíase cos 600 euros do voto por aplicación móvil que recollían o seu marido Arturo e o pequeno Xavi, mentres que Luis Betancourt, Raquel Pena, David Fernández, Hilda Barro, Inés Pérez e Margarita Moledo recibiron cada seu premio de 200 euros para gastar no comercio e na hostelería locais. Seguimos con máis cousas porque a nosa vila, o noso concello, vaise sumar á rede de destinos turísticos do carbón impulsada pola Fundación Ciuden, unha iniciativa que pretende poñer en marcha distintas experiencias patrimoniais e turísticas en varias localizacións de todo o país vencelladas co mundo da minería. As Pontes vai formar parte da primeira rede de destinos turísticos do carbón impulsada pola Fundación Ciudad de la Energía Ciuden da man do Instituto de Transición Xusta. O proxecto que se presentou esta mesma semana na localidade leonesa de Cubillos del Sil suporá a creación dunha rede nacional de experiencias turísticas vencelladas ao patrimonio industrial mineiro e pretende servir para revalorizar os territorios en transición, promover un turismo sostible e inclusivo e xerar novas oportunidades económicas con base na memoria e na innovación. A iniciativa desenvolverase en 5 zonas de León, Teruel e Córdoba, ademais de nas Pontes e nas comarcas mineiras de Asturias, e supón un desembolso inicial de 140.000 euros que se van destinar á contratación da asistencia técnica. Durante esta primeira fase, que terá unha duración de 18 meses, crearase formalmente a rede, identificaránse os operadores chave e os recursos turísticos de cada territorio, levaránse a cabo accións formativas e testearánse experiencias antes de iniciar a súa comercialización. É que mediante este tipo de turismo, dende Ciuden o que pretenden é conectar territorios do carbón que estes cooperen e desenvolvan sinerxias, dando vida a un novo modelo turístico que permita poñer en valor os territorios en transición e crear unha rede de patrimonio industrial mineiro do carbón, do que tamén se van sacar conclusións cun congreso anual que servirá de punto de encontro para os territorios implicados. E se antes abordábamos o éxito dunha nova edición do Mercado de Oportunidades Vila das Pontes, temos que seguir agora falando dunha campaña comercial. Neste caso, chegaba dende a Deputación da Coruña o Merca na Vila, unha iniciativa dirixida a impulsar o pequeno comercio, o comercio de proximidade, e que tamén está a ser todo un éxito aquí nas Pontes. A campaña Merca na Vila, que hai un par de semanas poñía en marcha a Deputación da Coruña en concellos de menos de 20.000 habitantes para impulsar as compras no pequeno comercio, está a ser todo un revulsivo para o sector de proximidade aquí nas Pontes. É que, segundo os datos ofrecidos polo Goberno Provincial, correspondentes aos primeiros 5 días de campaña, o noso concello está de momento a cabeza das comarcas de Ferrolterra e o Meo Ortegal no que a participación e venda se refire. Así, durante a primeira semana de funcionamento do programa, na nosa vila registráronse 166.546 euros en vendas, o 6,12% do total provincial entre os 44 establecementos adheridos. Unhas cifras que están moi lonxe de concellos como Cedeira, Fene ou Ortigueira, os 3 municipios con máis volume de vendas por detrás das Pontes, e nos que Merca na Vila xa logrou un impacto económico de entre 50.000 e 80.000 euros.
Entre estes 4 concellos, o volume conxunto de vendas acadaba os 358.000 euros, o que representa máis do 13% do total da provincia, que ascende a 2,7 millóns de euros na primeira semana de campaña, dando conta, segundo recoñecen da Deputación, do éxito da iniciativa. Mercanavila vai seguir activo ata o día 20 deste mes ou ben ata que se esgoten os 6 millóns de euros da dotación económica da Deputación da Coruña. Dai que todo aquel cliente que o desexe está a tempo de descargar o seu bono desconto de 100 euros con tan só acceder á web mercanavila.gal, en a que tamén podemos consultar todos os comercios adheridos. Os descontos van oscilar entre os 15 e os 5 euros segundo o gasto realizado e poderán facerse efectivos nas máis de 1000 tendas da provincia adheridas á iniciativa, que contan neste caso cun cartel identificativo dunha campaña que non podía desexar mellor estrea. Cambiamos de asunto porque a Federación de Razas Autóctonas Boaga escollía As Pontes como epicentro da última xornada formativa que puxeron en marcha nestes últimos días. Tratábase dunha actividade na que se ofreceron 2 charlas para dar a coñecer a produtores e gandeiros a relevancia das novas tecnoloxías e os novos tipos de peches eléctricos que hai no mercado. As Pontes foise este mércores da última iniciativa informativa impulsada da Federación de Razas Autóctonas de Galicia Boaga e que a entidade escolle a nosa vila como escenario de 2 charlas dedicadas aos novos sistemas eléctricos de protección e monitorización para todo tipo de gando. O Centro de Interpretación da Mina serviu como escenario de 2 disertacións nas que os expertos Mariluz Lurigados e Cristian Pérez deron conta das novidades que hai no mercado neste momento para protexer o gando e incluso para digitalizar as explotacións. A veterinaria de Grupo Anor Cercampo era encargada de abrir a sesión na que tomaron parte preto dunha trintena de socios e socias de Boaga e na que deu conta das novidades en peches eléctricos que se comercializan actualmente. Lurigados fixo especial fincapé nos erros máis habituais que hai que evitar para sacarlle o máximo partido aos pastores eléctricos e que entre os principais fallos que reducen a eficacia este tipo de cercados está a toma de terra que non sempre está ben colocada, a enerxía eléctrica escasa, a excesiva proximidade aos postes ou o uso de fíos conductores que non se adaptan ás necesidades de cada explotación. A semana tamén se puxo en riba da mesa un novo avance, os cercados virtuais, un sistema que permite aproveitar mellor os terreos, dá liberdade ao gando e habilita zonas de pastoreo móviles que se controlan mediante unha aplicación telefónica. Tras dun descanso, tomaba a palabra o responsable comercial de Galicia Innogando. Cristian Pérez centraba a súa disertación na chegada das novas tecnoloxías ao sector do gando vacún e que, segundo apuntou, no mercado hai a día de hoxe ferramentas que axudan a mellorar a eficiencia e trazabilidade das gandeirías de carne e leite, ao tempo que permiten revalorizar estes negocios. Pérez deu conta de como a súa empresa Innogando conta cunha tecnoloxía que axuda a xestión e manexo dos rabaños, que permite monitorizar continuamente cada exemplar mediante un sistema de GPS ubicado nos colares dos animais e que monitoriza toda a súa actividade, sexa unha vaca de leite ou de carne. Novos avances que permiten que o sector primario se adapte ao futuro, que non quede atrás e que as novas tecnoloxías vayan progresivamente abríndose paso e converténdose nunha ferramenta fundamental para sacarlle o máximo partido aos negocios gandeiros, ao tempo que tamén se mellora o benestar dos animais. Entramos xa en clave cultural porque nuns días arrinca a Festa da Música por excelencia, arrinca Santa Icía e As Pontes vai contar cun intenso programa este ano dedicado a José Lodeiro Gesto, o que foi neste caso director da Banda Cultural e Recreativa e que nos deixaba hai un ano. Novembro é o mes da música por excelencia e a nosa vila tamén lle toca vestirse de gala para homenaxear a esta noble arte. É que Santa Icía é un deses grandes acontecementos culturais que se vai deixar sentir en todos os recunchos da vila grazas ao gran traballo das distintas entidades musicais pontesas que cada ano por estas datas se reúnen ao abeiro do colectivo Ruada. Para esta edición teremos 10 días de programación do máis intensa e que van servir para recordar a unha desas figuras da música local que xa non nos acompaña, pero que marcou a moitos e a moitas dos nosos veciños. Falamos de José Lodeiro Gesto, o que fora director da Banda Cultural e Recreativa das Pontes durante 12 anos e que nos deixaban 2024 por mor dun cancro. A figura do músico compostelán vai ser o eixo central das actividades, todas elas gratuitas, que se van desenvolver dende o vindeiro día 14 en distintos puntos do concello e que van dende festivais ata concertos de todo tipo de estilos ou citas litúrxicas, como é tradicional neste caso coa misa de Santa Icía en Ribadeume. Así as cousas, o programa botará a andar co concerto día 14 na Casa do Peso do grupo Jazz Sumra e o día seguinte teremos o festival homenaxe a José Lodeiro, neste caso no lobby dende as 7, coas actuacións do grupo Nimbos, a Banda Xuvenil e a Banda Cultural e Recreativa das Pontes.
O luns 17, no Conservatorio de Música, contaremos coa actuación da pianista Yolanda Delgado e os días 18 e 19 será o turno das escolas municipais de pandeireta e acordeón, con sendos concertos no Alobi ás 7:30 e 7 da tarde respectivamente. O día 20 teremos a estrea do espectáculo De Seguro que a coñeces, ideado polo corpo docente do Conservatorio das Pontes dende as 7:30 na Casa do Peso. E o venres 21 haberá dobrete, dende as 7:30 co segundo Festival de Santa Icía 2025, coas actuacións da Coralén desas Pontes e a Rondalla Vila das Pontes na Casa do Peso, e xa dende as 10 cunha foliada no Medulio da man do grupo No Cómbaro. Esa fin de semana será do máis intensa, porque o sábado 22 contaremos no Alobi cun novo festival de música, neste caso protagonizado por Canabella, Os Feroces da Galgueira e a banda da Escola de Música Tradicional dende as 7 da tarde. E o domingo chega a clásica ofrenda aos músicos de Ribadeume a 1:15 e coa misa de Santa Icía tamén nesta mesma parroquia. Como punto final, o día 28, celebrarase o concerto da Galicia Small Band dende as 8:30 no Auditorio Municipal Alobi, e para o que xa se poden ir mercando as correspondentes entradas na web aspontes.sacatuentrada.es. E para os máis pequenos, tras a programación dedicada ao Asamaín impulsada na Biblioteca Municipal Ribera Rouco, da man dos seus xoves na Biblio, onte novamente este programa volvía ás súas actividades habituais con novos contos e sesións de monicreques. O mar tamén está ateigado de interesantes historias, contos, lendas e aventuras, e precisamente este foi o fío conductor de Contos e Cancións do Mar, un espectáculo de monicreques de Babalúa Teatro, co que a Biblioteca Ribera Rouco inaugurou a súa programación de novembro dos xoves na Biblio. Da man dunha serie de personaxes artesanais, de bonecos, de títeres de luva ou de mesa, os pequenos e pequenas que se deron cita na Casa do Peso, xunto coas súas familias, desfrutaron dunha serie de historias protagonizadas por un caranguexo curioso, un peixe que se ilumina na escuridade ou unha raposa capaz de entablar unha amizade cun animal de outro medio. E todo isto para chegar diferentes valores aos máis pequenos, como o importante que é cuidar o medio ambiente ou respetar os que non son como nós. Greta pronostica un futuro negro para o planeta. Que non temos planeta B se non coidamos o noso. O futuro vai ser negro, negro, negrísimo. Negro chapapote. Greta está aquí para lembrarnos da importancia da auga para a biodiversidade. Sí, é moi necesario que coidemos e respectemos as fontes, os ríos, os mares. Caranguexo non é peixe, peixe non é caranguexo. Canto máis adiante vou, máis atrasado me vexo. Caranguexo non é peixe, peixe non é caranguexo. Canto máis adiante vou, máis atrasado me vexo. Pinta, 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 te, te, te. Chico, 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 caranguexo, peixe, Tras os monicreques, os xoves da vindeira semana toca facer protagonistas as mulleres e as nenas na ciencia. E nada mellor que cun obradoiro do máis participativo para desfrutar dos grandes descubrimentos realizados por mulleres nestes anos. Así, dende as 6 da tarde na Biblioteca Municipal impartirase o taller Mulleres na Ciencia do colectivo Ciencia en Movemento, unha actividade para nenos e nenas de 6 anos en diante e que será de participación libre, pero con inscripción previa na propia biblioteca. E de actividades para os máis novos a outras que tamén poden estar aí para o público adulto, como é o mundo da maxia, porque mañá teremos nas Pontes nova visita do Mago Teto. Presenta no Auditorio Municipal Alobi o seu Rock and Magic. A maxia é unha desas apostas a cabalo gañador polas que no Departamento Municipal de Cultura se decantan cada outono e cada inverno. E que de seguro que mañá o Auditorio Municipal Alobi volverá a lograr pendurar o cartel de Non hai billetes grazas ao novo espectáculo de todo un clásico, o Mago Teto. O ilusionista lucense vai presentar nunhas horas no escenario pontés Rock and Magic, un espectáculo dirixido por Fran Rey, con banda sonora en directo, grazas aos músicos Fer Risco e Mon Orencio. Aparicións sorprendentes, xogos de adiviñación e pequenas e grandes ilusións máxicas comparten protagonismo con eses clásicos propios do rock de todos os tempos, de Led Zeppelin, Bob Dylan ou Los Suaves. Unha maridaxe perfecta na que, por suposto, tamén o público vai ter un importante papel.
As entradas para desfrutar de Rock and Magic xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es a un prezo de 5 euros máis gastos de xestión, aínda que tamén se poderán adquirir na billeteira do lobby mañá, unha hora antes do inicio da función e que está programada para as 8 do serán. E da maxia ao cine, porque tamén temos novas citas, neste caso na Casa do Peso, con dúas novas proxeccións para esta fin de semana. Unha delas, Nova aventura dos futbolísimos, os personaxes ideados neste caso por Roberto Santiago, e tamén a nova aventura nas grandes pantallas de Leonardo DiCaprio. Dúas interesantes propostas cinematográficas van copar a carteleira desta fin de semana na Casa do Peso e que chega a última película de Leonardo DiCaprio e tamén a versión en carne e oso das aventuras dos futbolísimos. Comezamos precisamente polo grupo de amigos creado por Roberto Santiago que volve á gran pantalla coa adaptación del Misterio del Tesoro Pirata, unha comedia tegada de aventuras e humor protagonizada polo equipo de fútbol de Sotoalto co seu capitán Paquete á fronte e onde nesta ocasión terán que medirse o equipo de los justos, cunha capitana que os vai meter en máis dun lío. Familia, me han asignado un caso de nivel nacional. ¿Es el caso del minero loco? Es confidencial. Si os lo contara os tendría que matar. Paquete, ¿me estás espiando? Tiene pinta de ser buen chaval y de colaborar con la policía cuando lo necesita, ¿a que sí? Si encontramos ese tesoro, salvaremos el pueblo y haremos que mi padre cierre el caso. ¿De verdad creen que existe un tesoro escondido? Arturo Valls, Carmen Ruiz e Joaquín Reyes volven poñerse na pel dos protagonistas desta historia infantil que poderemos desfrutar grandes e pequenos mañá e o domingo ás 5 da tarde. E xa para as sesións de mañá e domingo ás 7:30 da noite temos unha segunda adaptación literaria, neste caso da novela estadounidense Vineland de Thomas Pynchon e que chega ao gran público baixo o título de Una batalla tras outra. Leonardo DiCaprio interpreta a Bob Ferguson, un home que forma parte dun grupo revolucionario radical afincado nos Estados Unidos en 1975 e que loita polos dereitos civis no país. Porque no es necesario. ¿Qué hora es? Joder. Esa no la recuerdo. ¿Qué? No nos pongamos tiquismiquis con las contraseñas. Soy Bob Ferguson. Estaba en el 75 francés. ¡Me siento como el puto Tony Montana! Steve Lockyer ha asaltado mi casa. Y no recuerdo, lo juro por mi única hija, la respuesta a esa pregunta. Tal vez deberías haberte estudiado mejor el texto de la rebelión. Tengo que encontrar a mi hija. Pues vuélvenos a llamar cuando sepas qué hora es. ¿Me has? No le convienes en absoluto a mi hija. Mi hija desciende de un gran linaje de revolucionarios. Y tú pareces tan perdido. ¿Qué vas a hacer con este bebé? ¿Sabes qué es la libertad? ¿Qué? No tener miedo. ¡Salta! ¡Es la puta tercera guerra mundial! ¡Vamos, vamos, vamos! Teyana Taylor, Sean Penn e Benicio del Toro completan o reparto desta historia que dirixe Paul Thomas Anderson e que poderemos desfrutar tanto mañá sábado como ao domingo. Como sempre, as localidades xa están á venda na web aspontes.sacatoentrada.es ou ben na billeteira da Casa do Peso unha hora antes de cada pase. Pois así rematamos. Como sempre, desexarles que teñan unha moi boa semana, comentarles que volvemos o vindeiro venres, 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes, con máis información e facendo balanzo de todo o que aconteza ao longo dos vindeiros 7 días. Teñan moi boa semana.